Máis de 300 nenos e nenas participan durante os meses de xullo e agosto nos campamentos de verán organizados polo Concello de Ferrol. O alcalde José Manuel Rivarela e a concelleira de Igualdade e Xuventude visitaron as instalacións municipais da Casa da Xuventude, onde se celebra o Baby Ocio. Este é un dos tres campamentos gratuitos que se desenvolven entre xullo e agosto, xunto co Planeta Verán no Centro Cultural Carballo Calero e o campamento para a zona rural que este ano ten como sede o local veciñal de Esmelle. O Planeta Verán está dirixido a menores de entre 7 e 12 anos, mentras que as actividades de Esmelle están abertas a mozos entre os 12 e os 17 anos. Os nenos e nenas entre 3 e 6 anos que participan no Baby Ocio fan uso da Casa da Xuventude e tamén levan a cabo actividades de ocio na Praza 8 de Marzo. Tamén os menores do Planeta Verán e do Campamento Rural de Esmelle aproveitan as xornadas de bo tempo para facer obradoiros ao aire libre. José Manuel Rey manifestou a súa satisfacción polo bo funcionamento destes campamentos impulsados pola Concellería de Igualdade e Xuventude, ao tempo que salientou o seu carácter conciliador e lúdico durante as vacacións escolares. Decir que unha satisfacción ver su funcionamiento en este concretamente en el Baby Ferrol, bueno, pues todas las plazas cubiertas, 40 niños y niñas distribuidos también por edades, unos están con actividades exteriores y otros dentro de la Casa de la Juventud. Todas las plazas cubiertas, tanto en este como en el de más mayores, y este año, bueno, pues la novedad ha sido aumentar el número de plazas en los campamentos de la zona rural que este año se hacen en Esmelle. Ao respecto de anteriores edicións, este ano estes campamentos contan cun horario de actividades máis amplo, coa finalidade de cumprir mellor cun dos obxectivos desta iniciativa, favorecer a conciliación da vida familiar e laboral das familias.